O proxecto Crosswarp é un proxecto Erasmus Plus do sector da formación profesional. Neste proxecto estamos a participar 7 entidades de diferentes países de Europa. Hai un carnaval que empezamos a coser, Marisa e yo, para los disfraces. Puede. E si nos metemos en algo de hilos mezclando la terapia y la costura, y surgió este proyecto y nos animamos a participar en él. Está liderado pola Orocopio University of Athens e xunto con ela participa outra universidade albanesa que é a European University of Tirana. Elas son as responsables da parte máis académica do proxecto. E despois estamos 4 entidades do ámbito da discapacidade, 2 gregas, Orocopio Foundation e Margarita, unha portuguesa chamada Arcil, e de aquí de Galicia en España participa Cogami. Para acompañarnos no proceso, ademais contamos cun socio que é un museo rumano que é responsable un pouco de recuperar a arte tradicional do tecido, Astra Museum. A importancia do tecido en xeral, non só do teatro, pero sino a producción de tecidos e de materias textiles está documentada desde a idade do ferro. Hai historiadores clásicos, tanto Plinio como Estrabón, que falan que os povos da Galaecia, do que entón se denominaba como Galaecia, producían tecidos de liño que chegaban a Roma para confeccionar redes. Aparecen fusaiolas nos castros, por exemplo, que son un reflexo claro do fiado, da elaboración de fío con fibras textiles. No mundo ibérico, no mundo celtibérico, aparecen tamén pesas de tear, aparecen fusaiolas, aparecen restos de tecido. Realmente a importancia do tecido na Península Ibérica e no noroeste está patente prácticamente desde a prehistoria. ¿No? España non se pode entender sin a producción a mesta, as cañadas reais, de toda a producción da lá merina, os grandes rebaños de lá, de ovellas, daban lugar a un mercado importantísimo de panos de renome que chegaron a súa producción chegou hasta día de hoxe, non? Que se siguen producindo. De feito, moitos deses centros de producción de lan nos anos 60 e nos anos 70 mercaban lan en Galicia, sobre todo na parte oriental, na montaña oriental, onde había ovellas para confeccionar mantas, por exemplo, non? O noso obxectivo é contar con material necesario para formar ou que se autoformen tanto persoas con como sen discapacidade na arte do tecido tradicional, para que así poidan ter tamén unha saída laboral vinculada ao mesmo. A satisfacción tamén de enseñar a traballar en distintos traballos, porque tanto alfombras, tapices, todo, bolsos, todas as cousas que podemos facer nos distintos telares, de mesa, de baixo lizo.